Bueno, o caso é que, facendo mellor ou peor, o tema das herdanzas, Adri dá moitísimos quebradizos de cabeza. E hai outros que optan por pasar o seu final dunha forma máis humorística ou con un sentimento incluso futbolístico. É tanto, Damela, é tanto. Miren vostedes o que inventou unha funeraria da cidade da Coruña para os seguidores e seguidoras do Deportivo. Ni máis ni menos que un cadaleito coas cores do equipo. E ata os títulos ten aí marcados. Isto é increíble, pero non quedaron aí. Non, porque tamén fixeron, ollo o dato, a urna coas cores o pack completo do Deportivo da Coruña, para que o descanso eterno sexa o máis deportivista posible. O que está claro, Lamela, é que este pode ser un dos peores agasallos que se lle pode facer a alguén do Celta. Eso está clarísimo, a alineación completa do Deportivo da Coruña, baixo terra, bueno, en fin. O caso é que eu estou vendo isto e digo, pois eu igual o personalizo tamén. Estaría ben, non? Unha urna personalizada, pois por exemplo, coas cores do Vilalbés. Pois sí. No meu caso, así que xa queda dito para toda a miña familia que sepa que xa pois a urna que adapten ao Vilalbés. O caso é que non saímos á rúa, porque claro, isto ten moita controversia, moita polémica. Especialmente fomos ás rúas viguesas e ás coruñesas. E como te podes imaginar, en algunhas que eran mellor que a outras. Chicho, moi bons días. Como estamos? Moi ben. Veñote buscar porque me dixeron que ti tiñas aquí na funeraria o peor agasallo que lle podemos facer a alguén do Celta. Eso dicen eles, pero eu creo que é o mellor que lle podemos dar. Home, polo menos levan títulos en riba. Estamos falando dunha furna cas cores do Deportivo a que non lle falta nada de detalle. Unha réplica da camiseta máis emblemática do Deportivo, unha delas que é dos anos 90, que é do Superdepo, e en riba pusimos todos os títulos que ten o Deportivo, e o que máis nos costou un pouco foi a frase, que creo que sempre no corazón é acertado. Pero pareceche se me levas a ensinarme para que eu a poida tocar en directo, porque ademais hai máis sorpresas por aí. Sin problema ningún. Veña, vamos aí. Ui, mi madriña, pero aquí temos máis que unha urna. Home, hai que levar a equipación completa, senón non vale. Xa vexo onde veo a idea, porque se non me equivoco, cada leito é previo, non, a esa urna. As cousas van avanzando. Evidentemente, primeiro hai que ir na caixa para poder tocar a urna. E ademais dos títulos que me decías, un número 12, que tamén é moi representativo. Home, que é o noso, o da afición. Quen vai levar a isto? Un xiareigo, outro non o pode levar. Triunfou esta idea de ser enterrado no cadaleito do Deportivo. A xente lle gosta moito, cando ve, lle gusta e tal, pero ten un pouco de reparo desto de que dirá a xente. Digo eu que nai do Celta viría preguntando por ela, non? De momento non, pero se fai falla se vende, non hai problema ningún. Chicho, ademais, tócache persoal tamén este tema, non? Si, fai pouco morreu un amigo mío e non a levou precisamente porque a nai é unha persona maior, religiosa e como chapa, e lle chocaba, eu entendín. Eso sí, levou a camiseta, levou a bufanda, como ten que levar. Vouche pedir de favor a ver se me deixas ir ca furna á rúa, a ver como reacciona a xente ao ver unha furna do Deportivo. Xa ten a man, todo tú ahora. Mi madriña querida, vou nerviosa, non vai a ser que me cruce con alguén de Vigo agora. Sabe que é isto, o recipiente? Sí, unha urna. Unha copa de fútbol ou algo, unha furna. Pois parece unha urna de cenizas, non? Hai unha urna. Sí. Isto é para morto. A usted gustaríalle que a meteran aquí dentro, na urna? Por que non? Non me gustan. Non se gusta. Te regalaríalle a un do Celta, por exemplo, esta furna? Sí. Sí. Por qué? Porque non me caen ben. A ver, se eu te enseño isto, que te parece? Pois podo pensar moitas cousas. É a defunción do Depor, sea do equipo que sea, dame mal rollo mirar isto. A ver, isto do Depor non che genera... No, cuanto más equipos haya, mejor. Pero bueno, da un poco de yuyu, Sí. no porque sea del Depor, Non. sino porque es lo que es. Se te enterran a ti nunha destas, que... Nada, resucito, macho, resucito. Esto no. Nada, olvídate.